Aquí estamos, sí. Bo día a todas e a todos. Un agarimoso saúdo ao secretario de Estado, a directora xeral de Turismo de Galicia, aos meus queridos compañeiros das deputacións provinciais, ao presidente da FEGAN, parlamentarios, concelleiras, concelleiros, alcaldes, alcaldesas e tamén diferentes representantes da cultura galega. Eu quero comenzar agradecendo á ministra de Turismo e ao secretario de Estado que teñan pensado que era necesario organizar unhas xornadas para presentar o Plan Nacional de Apoio ao Xacobeo 21-22 aquí en Santiago, na capital dos Camiños, e facelo escoitando a voz dos concellos. Eu teño o enorme honor de ser a persoa que vai a moderar, a muller que vai a moderar esta mesa. Non sobra decir que é unha mesa de mulleres, e non sobra decir porque realmente todavía non chegamos a ser o 30% das persoas que dirixen o mundo local e, polo tanto, me parece que é moi relevante, non? Salientar que aquí estamos as mulleres dirixindo concellos nesta nosa terra. Esta parte das xornadas onde imos reflexionar, onde imos debatir, onde imos poñer en valor o que aportan os camiños aos concellos no Camiño de Santiago, presente e futuro, acompáñanme Ana Hermida, alcaldesa de Barreiros, Mónica Rodríguez, alcaldesa de Vimianzo, Cristina Cid, alcaldesa de Allariz, e Marta Giraldez, alcaldesa de Meixa, ademais tamén a persoa que dirixe a mancomunidade do Salnés, que está facendo unha aposta moi importante polo camiño en todo o territorio do Salnés. Antes de darlles paso, lles vou adiantando que algunhas cuestións non controvertidas, sino de reflexión, van a plantexar en riba da mesa nesta xornada. Quería facer unha pequena reflexión. Ninguén dubida que a historia da humanidade é a historia dos grandes acontecementos. E, sen dúbida, as peregrinacións son grandes acontecementos que se teñen desenvolvido ao longo de toda a historia. E as peregrinacións a Santiago forman parte deses grandes acontecementos. Xa se ten dito, non? Que teñen conformado moito do que ten que ver con todo o territorio do Estado español, de todas as comunidades que teñen tanta vinculación cos camiños e particularmente con Galicia, que é o centro dos camiños xacobeos. E, polo tanto, certamente, non forma parte da historia de Galicia, do Estado español, de Europa e de todo o mundo.
Os motivos polos que a xente facían peregrinacións foron desenvolvendo e hoxe son totalmente diferentes aos que movían a xente a moverse na Idade Media. Pero o que é certo é que todas as peregrinacións ao longo do tempo foron deixando unha forte pegada no territorio. Pegada cultural, pegada histórica, pegada social, dende logo pegada económica e pegada patrimonial, tanto material como inmaterial. E iso conforma o noso territorio. E se o Xacobeo é algo, é concellos, porque os camiños transcurren por concellos, e porque os concellos fixeron do camiño un sinal de identidade xunto a outras moitas sinais de identidade, pero son unha sinal de identidade que permite valorizar cada un dos concellos, de todo o que os concellos poden aportar aos camiños, ao camiño de Santiago. E de hoxe é de o que imos a falar nesta xornada e particularmente nesta que, repito, teño a honra de moderar. Hai que, antes de finalizar, quero decir e salientar, porque me parece que tamén o camiño é un elemento de unión, de posta en común duns valores con que nos sentimos representados e representadas. E, dende logo, ten moito que ver tamén, a unión ten como sinónimos tamén recoñecer cando as cousas se fan ben. E eu, secretario de Estado, como moderadora desta mesa, como presidenta dunha deputación, que quero agradecer ao Goberno do Estado esta aposta tan importante de financiación, pero non só de financiación, sino de apoio, non? Dun apoio multi a todo o que ten que ver co Camiño de Santiago, de apoio ao patrimonio, de apoio á promoción de algo que nos identifica como país, as galegas e os galegos, pero tamén ao resto das comunidades de todo o Estado, a aposta porque tamén sirva como un elemento para a modernización ligada á sostenibilidade e á digitalización e todo o que ten que ver coa promoción a nivel internacional que é tan potente, que é tan necesaria. Nunca se apostará tanto polo Xacobeo, pero certamente tamén teño que decir, secretario de Estado, que o tiñades que facer, porque merece moito a pena apostar por este camiño que pode traer tanta riqueza, tanto crecimento económico, tanta creación de emprego, por lo tanto, desenvolvemento. E tamén dirixirme á directora xeral de Turismo, Ana Castro, coa que levamos moito tempo tamén traballando en cuestións que teñen que ver co camiño na propia mesa que a Deputación de Pontevedra ten, no que a Xunta de Galicia é un elemento fundamental en tantas outras cousas, por lo tanto tamén facer ese recoñecemento a que somos capaces de traballar xuntas e xuntos é a única forma de construir. Non hai outra forma de construir que o traballo conxunto, así que un recoñecemento ás administracións autonómicas do Estado e tamén o resto das autonomías que tanto se están comprometendo, non? E comenzamos xa. O imos a facer dunha forma que imos a intentar que sexa amena. Primeiro, dando paso a cada unha destas grandes alcaldesas da nosa comunidade, que ademais representan a cada unha das provincias tamén, e logo abriremos diferentes diálogos porque vai haber algunhas cousas moi interesantes que elas van a plantexar e que temos que usar, non, como elemento para a reflexión. Así que imos empezar con Ana Hermida, alcaldesa de Barreiros, inmediatamente logo intervirá Mónica Rodríguez, alcaldesa de Vimianzo, Cristina Cid, alcaldesa de Allariz, por último Marta Giraldez, alcaldesa de Meis, e logo estableceremos un diálogo pois máis ameno e máis de interlocución entre todas. Tamén nesa segunda parte incluso podemos cortarnos, que nosas mulleres sabemos cortarnos moi ben e que eso parece algo natural porque realmente tamén é natural. Así que, Ana, esa palabra. Moitas gracias. Buenos días, secretario de Estado, bos días
directora xeral, presidenta da FEGAM, presidentes e presidenta da Diputación, alcaldes e alcaldesas que hoxe nos acompañades. A verdade é que é un absoluto prazer poder participar nesta mesa feminizada, ademais que, baixo un título tan amplo como os concellos no camiño, e trataremos de sacar algunha conclusión sobre o que supón o Camiño de Santiago nos nosos concellos e tamén o que podería supor. Teño como presentación inicial que decirvos que son unha absoluta novata. Levo 2 anos de alcaldesa, 2 anos con tempos complexos, especialmente para a promoción turística, e probablemente a visión que poida dar aquí sexa máis sesgada do que poderían dar outros alcaldes ou alcaldesas que están hoxe aquí. Pero aquí, ademais, teño unha certa tendencia a fomentar o debate ou, como decía Carmela, a entrar en controversias, e por iso, estructurei tamén dun xeito un pouco casi técnico, pero non, esta intervención en 5 partes, que para que vos fagades unha idea comecei polas conclusións a facela, co cal o resto todo simplemente é recheo para chegar a trasladar as conclusións que pretendía traer aquí. A modo introductorio, eu veño dun concello costeiro do norte da provincia de Lugo, un concello pequeno de 3.000 habitantes, en extensión algo máis de 72 km², que ten un vínculo innegable co turismo, especialmente co turismo de praias. Temos as mellores praias, con permiso de todos os alcaldes e alcaldesas que teñan praias, pero temos as mellores praias do país sin ningún tipo de dúbida, e tamén levamos nos últimos anos intentando fomentar ese outro turismo de natureza máis ligado ao medio natural, porque temos moitísimos recursos por potenciar e por explotar, e desde logo nese turismo de natureza respetuoso co medio encadrase inexcusablemente o Camiño de Santiago. O Concello de Barreiros é atravesado polo Camiño Norte na súa parte sur, a pesar de que é o Camiño Norte. No caso de Barreiros atravesa a parte sur, unha zona eminentemente gandeira, eminentemente agraria, na que ademais hai moitísima actividade e contamos con granxas de leite recoñecidas tanto a nivel estatal como internacional, e atravesa este concello para chegar ao final da etapa en Lourenzán. Esta primeira etapa que entra en Galicia desde Ribadeo é unha etapa moi longa, con certa complexidade, certa exixencia física, e neste sentido as persoas que a realizan demandan un aloxamento antes do final da etapa. Isto ten certa importancia polo que despois vou a comentar. E, algo a ter en conta, desde logo, é que o Camiño Norte é o terceiro en volume de peregrinos por detrás do Camiño francés e portugués, que iso pode implicar para os nosos territorios. E nas ideas a desenvolver, vou a desenvolveras en 3 pequenos bloques, moi pequenos. Por un lado, os beneficios ou as fortalezas, por outro lado, as debilidades, por outro lado, as oportunidades e as conclusións, moi rapidamente. Dende logo, para min, eu creo que o Camiño de Santiago, como decía antes, é un tipo de promoción que aposta pola posta en valor do rural. Neste caso, no caso de Barreiros, ademais, nunha zona interior, que como todas as zonas rurais do noso país está sometida a un declive de poboación cada vez maior, e esa posta en valor dase desde o fomento de emprego e oportunidades de negocio que poden xurdir vinculadas ao camiño, e iso, evidentemente, podería servir para fixar poboación. Outra parte importante no que respecta a posta en valor do rural ou do territorio é a innegable conciencia social que crea o paso do camiño na conservación tanto da paisaxe como do medio. Moitas veces as veciñas e os veciños queixanse, mas é innegable que no paso dos anos si se creou unha conciencia de respeto polo medio, de respeto pola paisaxe, e a maiores prodúcese un dinamismo cultural non só pola aparición de eventos vinculados ao propio camiño, como senón tamén pola mezcla, polo coñecemento de outras culturas das persoas que participan nel. E algo non menos importante, sobre todo para os concellos, é a mellora das infraestructuras e dos servizos que se produce ao paso do Camiño de Santiago, dende a sinalización, a mellora de estradas ou de camiños, ou mesmo as telecomunicacións, porque evidentemente as persoas peregrinas demandan servizos que teñen que ser atendidos.
Tamén considero que en caso de concellos turísticos vinculados sobre todo ao verán, pois o aposto polo Camiño de Santiago permite unha menor estacionalidade do turismo, xa que en Barreiros temos unha temporada alta de praias que non de sol de mes e medio ou 2 meses en épocas boas, e o Camiño de Santiago permite que esa temporada alta se alongue alrededor duns 7 meses. E despois, algo non menos importante, que o turismo que practican as persoas peregrinas é un turismo con pouco impacto ambiental con respecto ao territorio. En canto ás debilidades, e aquí ven a parte que eu considero máis controvertida, debilidades que temos que aproveitar para convertilas en oportunidades. Evidentemente, o turismo vinculado ao Camiño de Santiago é un turismo de tránsito, e dase a situación na que en concellos que son de paso, que non son final de etapa ou mesmo final de percorrido, nos que non exista monumentos ou algo moi rechamante para que a xente quede con eles, pois pode darse a situación de que as peregrinas e os peregrinos pasan por el e pasan prácticamente desapercibidos. E nese sentido, creo que o Camiño de Santiago deberíamos utilizalo, deberíamos fomentar que fora un escaparate para o noso territorio, en xeral, non só para os concellos, sino para o territorio. Outra das debilidades que eu detecto é a necesidade de contar con infraestructuras e servizos que requiren non só dun gran investimento inicial, sino tamén dun custo de mantemento que moitas veces para os concellos pequenos, para os concellos rurais, pois é complexo de manter. Por exemplo, como decía antes, en Barreiros existe unha importante demanda de aloxamentos e teñemos en Barreiros, contábamos con 2 albergues que non eran albergues, eran refuxos de peregrinos que non estaban á altura do que entendemos a calidade do servizo que se debe ofertar. Nos entendemos que a calidade do servizo, tanto pública como privada, que se lle ofrece aos visitantes é vital para a imaxe turística e para que a experiencia no destino Galicia e no produto Camiño de Santiago sexa recordada e, sobre todo, vaya para ter retorno. Nese sentido, acreditamos que os albergues ou os espazos públicos destinados a peregrinos deberían ter unha xestión conxunta que facilitara que eses servizos foran dunha calidade adecuada. E a última das debilidades que consideramos é que a fixación de poboación e o fomento de negocios en moitas ocasións son totalmente alleos ao que é a realidade rural galego. Moitas veces son negocios na súa maioría destinados á hostelería ou aos servizos a peregrinos ou a pequenos souvenirs, e temos exemplos de aldeas enteiras despoboadas, abandonadas, convertidas nunha especie de reserva turística que en épocas complexas a garantía de futuro para o territorio e para as veciñas e os veciños é complicada. Pero non quero, e remato xa enseguida, non quero deixar de falar do que eu considero que poden ser oportunidades. Eu creo que, precisamente, con un fluxo de visitantes tan alto, temos que aproveitar o Camiño de Santiago, como decía antes, como escaparate do territorio. Temos que lograr que eses peregrinos, esas peregrinas que nos visitan, se convirtan en turistas, aínda que sexa a posteriori, aínda que non pode ser nese momento, porque está claro que o Camiño de Santiago é un viaxe que ten un punto moi concreto de destino e tamén en ocasións ata unha data. E nese sentido, a parte de aproveitalo como punto de promoción, eu entendo que a posibilidade de desenvolver plans de mobilidade que conecten o camiño co resto do territorio é fundamental para que poidan as persoas que nos visitan saber o que teñen ali ao lado a poucos kilómetros. Como exemplo, en Barreiros, coméntame moitas veces que pasan polo interior do concello e non saben que a poucos kilómetros teñen un espazo natural no que hai unha fraga preciosa cunha fervenza, unhas praias que poden visitar e que, desde logo, que encaixaría perfectamente no tipo de turismo. Temos a oportunidade e temos a obriga, como decía antes, de facer unha xestión integrada das infraestructuras, no caso, por exemplo, dos albergues públicos, co fin de xerar confianza, de xerar calidade, de lograr que se goce da experiencia e para transmitir, como decía, esa imaxe de calidade do destino Galicia e do produto Camiño de Santiago. E temos, ademais, tamén, e iso é unha tarefa pendente como país, aproveitar o Camiño de Santiago para poñer en marcha
sexa negocios e oportunidades de emprego vinculadas ao propio territorio. Por exemplo, a posta en valor dos produtos agrarios, a transformación de produtos que teñen moita cabida e que serían, sin dúbida, un reclamo turístico máis. E remato xa coas conclusións que fixena en tres puntos nada máis, que as deixo aquí para o debate e a controversia posterior. A primeira das conclusións que quería trasladar é que, efectivamente, o turismo é unha parte moi importante a día de hoxe da economía galega, pero que non podemos aspirar a converter este país nunha especie de reserva turística na que, ao final, as veciñas e os veciños acaben sentíndose desprazados e sentíndose estranxeiros na súa propia patria. E por iso temos a obriga de integrar o camiño e de facer un camiño respetuoso co noso territorio. A segunda das conclusións que quería trasladar é que, efectivamente, os concellos temos moito que decir, podemos actuar como anfitrións, como escaparate, mas na maioría dos casos é nos imposible facernos cargo de infraestructuras con un alto custe, cun mantemento e un retorno reducido, e isto, como decía, é fundamental para que o destino, o produto e a experiencia sexan bons, sexan valorados e supoña un impacto global de retorno. E a terceira e a última vinculada con isto é que o camiño efectivamente pode ter un impacto económico non só momentáneo, sino a posteriori, se hai retornos deses peregrinos convertidos en turistas. E por iso temos que ofrecerlles proxectos globais, proxectos como eses plans de sustentabilidade turística que se veñen de aprobar. No caso da Mariña, ven de aprobarse un plan de sustentabilidade co que traballamos en coordinación, en armonía, todos os concellos para vendernos como territorio e lograr eses peregrinos que nos coñecen de pasada, que volvan, que retornan e que queden nos nosos territorios para xerar riqueza e para xerar vida. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, Ana. Non me gusta moito ser moderadora porque hai unha cousa que fala de primeiro, sempre ten máis tempo e logo lle toca a moderadora decir que na primeira intervención intentemos acomodarnos ao tempo para logo poder abrir un turno de un debate máis fluido. Mónica, alcaldesa de Vimianzo. Moi ben, moi bons días a todos e a todas. Moitas gracias, secretario, moitas gracias, directora de Turismo, presidente da Diputación, subdelegada, presidente da FEGAN, alcaldes, alcaldesas, bueno, repito un pouco, pero bueno, o agradecemento dunha maneira especial, pois gracias por convidarme a estaros aquí. Para min un orgullo, Carmela, estar compartindo aquí con vos, alcaldesa de Barreiros, Allariz e Meis, pois a verdad que para mí unha experiencia única poder contar pois esa pequeniña experiencia, como decía a alcaldesa de Barreiros hai un momento, que bueno, tamén son unha alcaldesa, como digo moitas veces así, en prácticas, e bueno, todavía pois estamos experimentando, non, todas esos detalliños que día a día nos axudan a coñecer esta experiencia, non? No tema que toca hoxe, como dixemos, son alcaldesa do Concello de Vimianzo, pois, bueno, como sabedes, o camiño de Santiago non pasa por Vimianzo, pero sí que é algo que estamos loitando, reivindicando. Creemos que, desde logo, Vimianzo ten moito polo cal poder loitar para que ese camiño, unha das trayectorias, non creemos que esas rutas xacobeas tan importantes nos nosos concellos, como antes falábamos, non? Para todo ese patrimonio, cultura, arte, gastronomía, lendas que nos nosos concellos temos, pois que debemos aproveitar, sin lugar a dúda, esa visita desos peregrinos. Vimianzo, como sabedes, considero que é a capital da Costa da Morte, é unha zona moi bonita, moi preciosa, creo que recomendo que os que non coñecedes que o visitedes, e además con unha riqueza patrimonial, con unhas rutas impresionantes, con un trociño de costa pequeniña, non vamos aí a pelesarnos con Barreiros, pero con costa da que é moi pequeniña, pero algo importante polo cal nos reivindicamos, que o Camiño de Santiago tamén ten que pasar por Vimianzo, pois é en concreto pola parroquia de Cereis, xunto a outras rutas, como pode ser a Vía Mariana e demais, pero falando en concreto de Suépolo, na parroquia de Cereis, que se encontra a Traslatio.
unha iconografía de pedra da máis antigua do mundo, polo que así, pois, estudios e información histórica que temos, pois ese é o que nos realiza para demostrar que por aí, non nesa traslatio que temos nesa igrexa do siglo XII, ao ladiño moi preto desa ría de Cereixo, ría de Camariñas, teño aquí a alcaldesa de Camariñas, entón vamos a ría de Cereixo, Camariñas, que, bueno, por aí, dentro desa descripción que temos, desa traslatio que temos no pórtico da igrexa de Cereixo, pois, bueno, é a maneira de ver un reflexo, unha proba de outras moitas para ver que Vimianzo, pois, se merece que sea unha das rutas que pase polo noso concello. Podríamos nombrar moitas cousas, como nombraba antes a compañeira de Barreiros, pero, desde logo, creo que hai algo fundamental. O camiño é fundamental nos nosos concellos. Tamén é certo que as administracións temos un traballo moi importante por diante, non? Podo ter desde os concellos, algo que a veces nos costa moito, porque para que teñamos ese camiñante, ese peregrino nos nosos concellos, pois debemos cuidar tanto o camiño como o camiñante. E todas esas labores para dinamizar, para promocionar, para ese mantemento que nos exixen estas rutas, estas visitas dos nosos peregrinos, pois, lóxicamente, é un esforzo importante que nos concellos temos que tocar. Un dos temas que a mí máis me preocupan, e por non repetir, non, é ese despoboamento que estamos sufrindo. Vimianzo, por exemplo, é un concello moi grande, moi extenso, moi disperso, un concello con máis de 187 km cuadrados, 14 parroquias, 133 núcleos, e é certo que sufrimos un porcentaxe importante de despoboamento. Hai moitos núcleos que se están quedando sin esos veciños, esas vivendas que están en abandono e que nos gustaría recuperar, e con asuntos como este, pois, seguramente que poderíamos potenciar, coidar, e desta maneira, pois, tamén, como antes falaba Ana, pois, nós tamén, por exemplo, na Vía Mariana temos, que pasa por dúas parroquias, Baíñas e Verdollas, pois tamén temos, non son nin albergues, entón necesitábamos que en esas parroquias, tanto na de Cereixo como en outras, poder revitalizar todo este todo, é dicir, que pudésemos ter máis locais, máis negocios, para que ao mesmo tempo esos turistas, cando podan pasar, ou neste caso peregrinos, que aí podíamos encontrarse unha discoversia, unha diferencia se peregrinos son turistas ou non son turistas, ou os consideramos, pero, sí que necesitábamos, con esa dinamización, con ese cuidado, potenciar, para que ese camiño tamén cuide dos nosos lugares, que tanto necesitamos darlle vida a esos negocios, volver a ter esas tabernas de pueblo que están desaparecendo, esos pequenos núcleos que xa non teñen esos veciños, veciñas que tiñamos, e, polo tanto, creo que presumir do noso rural, da nosa cultura, das nosas lendas, é algo único, non? E que, creo que tanto a nosa veciñanza ten que cuidar a ese peregrino que pasa e que cada día máis concorren polos nosos lugares, que ao mesmo tempo tamén as administracións en equipo, tamén unha palabra que antes decía Carmela, que acollo, creo que é moi importante ese traballo en equipo que podamos facer as administracións, en conxunto, lóxicamente, coa veciñanza, porque esa forza en común, como antes tamén decía, creo que era o secretario xeral, de que podamos traballar en equipo, poder coidar todo ese noso patrimonio, para que con iso podamos presumir da nosa riqueza que temos, dende logo, na nosa comunidade, non? Cada un presumindo, sin lugar a dúda, dos nosos concellos, e eu, neste caso, do meu concello, como é Vimianzo. Moitas gracias, alcaldesa. E agora ten a palabra a alcaldesa de Allariz, Cristina Cid. Moitas grazas. Creo que as compañeras aforráronme xa o traballo de ter que nomear aos cargos todos que estamos presentes aquí, por tanto, súmome xa a todos os agradecementos que fixeron elas, pero sí que quería pararme un agradecemento moi concreto, en este caso a FEGAM, porque creo que moitas veces os concellos nos sentimos como esa administración casi que recibimos un trato de terceira e que, por o tanto, que non se nos conta con nós para moitas cousas e que nos veñen moitas decisións dadas xa e que non nos queda máis remedio que asumilas, non? Por lo tanto, eu felicito que por parte da FEGAM se teña organizado tamén isto de forma que os concellos podamos directamente, tanto en este caso o Goberno do Estado como a propia Xunta, podamos facer chegar as nosas reflexións, facer chegar tamén as nosas preocupacións, aproveitando a presentación deste Plan Nacional, que sempre, como decía,
pois é de agradecer poder facelo así directamente. Eu vou intentar facer unha intervención rápida, apoiada por unhas fotografías, na que o que vou intentar é darvos traslado do que nos consideramos que debe ser a posta en marcha dun proxecto turístico non só ligado ao camiño, aínda que tendo como un dos recursos tamén importantes o camiño, pero como facer ou como actuar, ou polo menos desde a nosa humilde aportación e desde a nosa humilde experiencia, cuáles son aquelas actuacións ou cuál é ese proxecto que se debe desenvolver nos concellos para convertir o que é turismo, o que pode ser un turismo sen demasiada repercusión, en un turismo con un impacto económico importante, que creo que no que nos temos esforzado durante todos estes anos e que temos feito unha labor con uns datos que despois veredes tamén, que creo que é unha experiencia que pode ser interesante compartir. Para empezar e situarnos así moi rapidamente, vedes a situación de Allariz. Allariz está prácticamente no centro ou no interior da provincia de Ourense e, por tanto, en este caso, a Vía da Prata atravesa de sur a norte o concello. Ten unha población de 6.400 habitantes. É verdad que maioritariamente a xente pensa que temos bastantes máis, pero non, temos 6.400 habitantes, aínda que é verdad que nos últimos 30 anos crecemos hostidamente, o sea, non hai ningún ano que nós non crezcamos en población e, por lo tanto, aínda que é un crecemento lento, sí que vamos crecendo e, por lo tanto, é que un dato moi positivo que boa parte desto ven ligado á actividade económica que se xera co turismo. Como o resto dos concellos que estaban aquí, temos unha dispersión xeográfica importantísima, 92 núcleos de población que é necesario ter en conta. Para centrarme no que vos estaba dicindo antes, nos consideramos que para pôr en marcha cualquier proxecto hai que identificar esos recursos, que no noso caso eran claros estos recursos que temos e non me quero estender máis en eles, e traballar con esos recursos precisamente para xerar esa actividade económica ligada ao turismo. Allariz decantouse no seu momento claramente por o turismo cultural e ainda que foi incorporando tamén turismo de consumo, turismo de compras, turismo de natureza e demais, o seu principal atractivo sigue sendo o patrimonio cultural e o casco histórico que foi declarado conxunto histórico-artístico en 1971 xa e que tuvo unha rehabilitación despois do Premio Europeo de Urbanismo a partir do ano 96 importante. Ese é o gran recurso que contamos e que na Vía da Plata, eu creo que das enquisas que nos temos e das enquisas que tamén se manexan por parte da Xunta de Galicia, o patrimonio, a visita ao patrimonio é do máis valorado por parte de todas as persoas que visitan cualquera dos e que fan cualquera destos camiños. Isto levounos non só a rehabilitación de patrimonio, que é algo importantísimo para facer para cualquier concello que queira ter unha actividade ligada ao turismo, esa recuperación do patrimonio, pero tamén explorar non só a recuperación do patrimonio máis evidente como pode ser a casco histórico, sino a recuperación, en este caso, como se pode ver, dunha antigua cidade romana ou outros recursos que poda haber. Incluso, pôr en marcha novos recursos, como poden ser en este caso que se ve aí o Festival Internacional de Xardíns, que son xardíns efímeros que viven durante 6 meses e que aportan paisaxistas de todos os países do planeta, e que, por tanto, con un recorrido xa importante. É importante tamén que todas estas actividades de recuperación de patrimonio, de posta de novos recursos en funcionamento, que vaya ligado tamén dunha creación dun equipamento hosteleiro importante. No caso de Allariz, temos máis de 16 restaurantes e taperías de todo tipo, toda tipoloxía e de toda capacidade. É importante ter un comercio, igual que estaban comentando as compañeiras, para poder comercializar esos produtos de quilómetro cero e, por tanto, que eses traballos de recuperación de superficies agrarias e forestais abandonadas que se poñen en produción teñan unha vía de comercialización tamén cos propios turistas que visitan o destino e que en Allariz nos ten levado a crear desde un outlet no casco histórico ou a crear tiendas de gourmet, de artesanía, delicatessen e demais ligadas, sobre todo, esa recuperación de superficies que se ten feito para aproveitamentos gandeiros, agrícolas e demais. É importante, como decía, a hostelería antes, dotarse tamén dunha capacidade hoteleira importante. Nós somos 6.400 habitantes, pero temos máis de 300 camas disponibles e que van desde un AC, agora un OCA, hasta alojamentos
turismo rural ou alojamentos máis urbanos como eso, ligado tamén ao auxe que está experimentando, supoño que non só en Allariz, sino en todos os sitios tamén as vivendas de uso turístico, que en Allariz se alcanzan as 29 vivendas tamén. É importante dotarnos de todos estes equipamentos e toda esta infraestructura precisamente, en este caso tamén de camping, bungalós, hípica, de toda esta gastronomía e esta produción local da que estaba comentando antes e fomentala para convertir ese paso e esa actividade turística en unha actividade económica que en Allariz move unha importante cantidad de xente, pero tamén de actividade que vos vou a comentar agora tamén moi rapidamente. Todo isto, no caso de Allariz, e así creemos nós que debe facerse en todos os destinos, está ligada a un calendario de eventos intensísimo durante todo o ano que vai desde actividades gastronómicas, culturais, deportivas, etcétera, etcétera. No caso concreto, para o análisis de datos, no caso concreto da Vía da Plata, así como comentaba Ana Hermida, que se convertiron no terceiro camiño, por desgracia, ese terceiro posto antes o tiña a Vía da Prata. E é verdad que, como se ve na gráfica, foi descendendo a importancia ou a utilización deste camiño por parte dos peregrinos que se achegan a facer esta proposta tan interesante de ruta e, por lo tanto, os dos primeiros deberes, lóxicamente, ten que ser a promoción para poder volver a recuperar os niveles que tiñamos. É verdad que o 2010 e ese pico que se ve aí coincidía con outro ano santo, con outro Xacobeo, e, por lo tanto, eso non é significativo. O resto sí que efectivamente é significativo porque se pode ver nas cifras que se publicaban, ademais, en algún medio de comunicación estes días, como o porcentaxe con respecto o número total de peregrinos, o número total de persoas que fan o camiño, ten rebaixado desde o 5,22, que era unha cuestión excepcional por coincidir con ano Xacobeo, pero desde o 4,40 ou 4,24 de outros anos a 2,65 de agora. E, por tanto, é un dos deberes que nos temos que pôr. No caso de Allariz e das cifras que vos estaba comentando antes, por aportar só os 2 últimos anos, os datos que nos aportamos sempre son datos obxectivos, non facemos estimación nunca de visitantes, sempre facemos datos obxectivos de persoas que atendemos en diferentes servicios. No caso da Oficina de Información, de persoas que atendemos nominalmente e ca estadística que vamos collendo todos os datos na Oficina de Información e que supera os 40.000 persoas que atendemos individualizadamente cada ano na Oficina de Información, ou as que podemos comprar unha entrada e visitar os museos, ou aquelas persoas que tamén compran unha entrada e visitan o Festival Internacional de Sardins, que ascende para unha población de 6.400 habitantes, como somos nós, a máis de 40.000 entradas vendidas, por exemplo, no Festival Internacional de Sardins, e, por tanto, con esa capacidade hoteleira, restauración, eventos, recursos e tal que pomos en marcha, podedes facervos un pouco a idea de conseguir ter efectivamente un proxecto e ter todo o escenario preparado precisamente para sacar rentabilidade a eso, o que pode supor despois tamén en cifras. E para rematar e deixar espacio para o debate, sí que creo que hai determinadas cuestións que deberíamos valorar. Primeiro, como decía antes, o incremento, lóxicamente, na parte que nos compete a nós da promoción da Vía da Prata. Eu creo tamén que boa parte do camiño, un porcentaxe elevadísimo do camiño, discurre precisamente por sendeiros, por camiños e tal, e, por tanto, os concellos nos vemos moitas veces en solitario para facer ese mantemento e, por tanto, eu creo que é necesario incrementar ese mantemento do camiño, no que ten que ver fundamentalmente con desbroces e co firme, no que ten que ver co patrimonio. Eu creo que aí, e por ser tamén un pouco polémica en isto, eu creo que aí un das grandes eivas que temos é que parte do patrimonio eclesiástico está pechado e, por lo tanto, estamos pondo en valor o patrimonio ou invertindo recursos públicos en recuperación de patrimonio eclesiástico e despois eso non ten un retorno no que ten que ver co aproveitamento para esos usos turísticos e, por tanto, eu creo que deberíamos empezar a estudiar a posibilidade de vincular subvencións para a rehabilitación de patrimonio da Igrexa que coa obrigatoriedade de manter abertos en un horario, que decir que teríamos que efectivamente ver e non ten por que ser excesivamente gravoso para eles, pero sí que con unha apertura deste patrimonio eclesiástico. Eu creo que hai outra cuestión tamén que temos que valorar, que é a estadía moi baixa en cada un dos concellos que están no destino e que, por lo tanto, existe moi pouca vinculación ca población local e moitas veces un impacto económico, polo menos no noso caso, baixo. E iso, ao final, acaba provocando algo que non é desexable,
que por parte da poboación local en moitas ocasións unha indiferencia con respecto aos peregrinos ou ás persoas que poden facer a ruta porque non lle dan a mesma importancia que o resto de turistas que sí que lles aporta un valor económico maior. E iso para a promoción do camiño e para o camiño creo que non é bo e, por tanto, algo en ese sentido tamén deberíamos facer. Porque, é obvio que sí que existe esa percepción, que tamén é lógica por outra parte, cando Santiago de Compostela é o final de camiño, que efectivamente teña unha repercusión importante en Santiago de Compostela. Despois eu creo que efectivamente todos aqueles concellos que acrediten efectivamente o proxecto, o interés e tal, deberían ter unha financiación asegurada para proxectos turísticos desta envergadura, para poder facer o mantemento destos servicios e destos equipamentos, e xa para o goberno do Estado tamén, e tomando os acordos da FEGAN tamén, e creo que é un momento tamén de recordar e de reivindicar que aqueles concellos que temos de menos de 20.000 habitantes non podemos beneficiarnos, igual que os concellos de 20.000 habitantes, de aquel porcentaxe na participación dos tributos do Estado que sí que reciben os concellos turísticos de máis de 20.000 habitantes. É algo completamente injusto, unha reivindicación que a FEGAN leva feito tamén durante tempo, porque nós temos ou soportamos a mesma carga en gastos na porcentaxe que nos corresponda ao ser concello turístico, ainda que teñamos menos población, sin embargo, non nos vemos compensados de igual forma. Por lo tanto, consideramos que sí que se debería ter en conta esta situación. Eu, para deixar xa paso de remate, vou a deixalo aí con estes 20 segundos do que pode ser este tramo da Vía da Plata, o seu paso por Allariz, tendo en conta que o importante de aquí, ou consideramos nós que o importante de aquí debería ser o que por cada un dos concellos, facéndonos un pouco eco do sentir tamén dos outros concellos, estamos a pedir que se valore e que se tome en consideración. Nada máis e moitas gracias. E agora xa imos a darlle a palabra á alcaldesa de Meis e logo, moitas cousas en riba da mesa moi interesantes, de moito nivel, o análisis feito por elas as tres, así que, querida alcaldesa de Meis, tes a palabra. Hola, moi bo día. Como son a última en falar, xa os saúdos me reitero nos saúdos das miñas compañeras a todas as autoridades e tamén especialmente o presidente da FEGAM, o meu compañeiro e veciño e amigo Alberto Varela, por terme convidado, porque ademais eu sou unha alcaldesa de Meis, tamén unha recén chegada, tamén unha alcaldesa en prácticas, pero creo que estas prácticas que fixemos durante estes 2 anos tan complicados nos sirve para moito, porque a verdade é que nos tocou xestionar unha época moi difícil en todos os sentidos. E o fago tamén a miña intervención non só como alcaldesa de Meis, que é un pobo de interior da comarca do Salnés, un dos poucos povos da nosa comarca que non ten costa. O fago tamén como presidenta da Mancomunidade do Salnés, que o son desde fai 1 ano e medio, gracias á xenerosidade dos meus compañeros e compañeras alcaldes e alcaldesas da miña comarca. E o agradecemento é porque, gracias a estar hoxe aquí, vou a falar moi brevemente, porque ademais teño un vídeo final de presentación, dos produtos que desde a Mancomunidade do Salnés estamos traballando e estamos potenciando vinculados ao Camiño de Santiago. A Ría da Arousa, como é coñecido, tuvo un papel fundamental na historia do feito xacobeo, porque, como é coñecido, os restos do apóstolo entraron no seu día pola nosa ría, pola Ría da Arousa e polo río Ulla, no seu camiño a Santiago de Compostela. Este recurso ten un tremendo potencial para a nosa comarca e por eso a Mancomunidade do Salnés ven traballando desde fai anos e moi intensamente nestes últimos tempos, tendo en conta a importancia deste ano santo e do vindeiro, despois de tantos anos sin ter ano santo e despois tamén de un ano e medio tan difícil como que levamos atravesando. Por ese motivo, como digo, a Mancomunidade do Salnés pon todos os seus esforzos en potenciar os produtos turísticos vinculados ao Camiño de Santiago. Os produtos turísticos vinculados a este camiño, desde o ano 2011, a Mancomunidade do Salnés comeza con un objetivo claro, que é a posta en valor do camiño do Mar de Arousa e do río Ulla. Por iso empeza a traballar na variante espiritual, que une fundamentalmente dos camiños, o camiño portugués e a ruta por mar a Santiago. O éxito desta ruta foi inmediato, os beneficios que aportaba aos concellos da nosa comarca, polo que discurre visibles, coa entrada de miles de peregrinos e de peregrinas favorecendo o crecemento económico e empresarial.
social, e aí falo xa como alcaldesa de Meis, como dicía antes, un concello de interior que non ten costa, que ten que competir con concellos grandes como Vilagarcía, Sanxenxo, Grove, Illa de Arousa, que están aquí os seus alcaldes no día de hoxe, e, bueno, que ten interior, ten carballeiras, ten rutas de sendeirismo, e este camiño para nós, a variante espiritual, foi un revulsivo moi importante, certo que tamén topamos con certas eivas, e comparto o que dicía agora a compañeira, que a veces nos toca pelexar porque o patrimonio eclesiástico este aberto. Nos temos no meu concello a Catedral do Salnés e até fai uns días tivemos que estar pelexando e mantendo xuntanzas constantemente para que estivera aberto aos peregrinos e peregrinas que chegan unha das etapas da variante e topaban o que é o noso monasterio, o monasterio da Armenteira pechado ao público. Con estes bons resultados obtidos pola variante espiritual, a Mancomunidade do Salnés puxo en marcha un segundo produto, que é a ruta do Pai Sarmiento, que percorre todos os concellos costeiros. Está basada esta ruta no libro do Viaxe a Galicia do 1745, do Padre Sarmiento, e tratou de reflexar o máis fielmente posible esta ruta. Esta ruta pasa por todos os concellos costeiros da nosa comarca e tamén polo camiño do Mar de Arousa e polo río Ulla. Posteriormente, a Mancomunidade do Salnés estableceu en colaboración con Normarinas o Camiño de Santiago por mar, xa que está vinculado directamente coa nosa ría e coa orixe de todos os camiños. Un produto turístico diferente, con gran poder de atracción, sobre todo para os navegantes do norte de Europa, pola súa gran tradición de navegación, que xunto ao Camiño de Santiago crean algo único, que só se pode dar na nosa ría, na ría de Arousa. Este ano presentamos un produto novo, e teño aquí a Alberto, alcalde de Vilagarcía, que é o camiño á orixe, onde os peregrinos que cheguen a Santiago, collendo o tren en solo 19 minutos, poden estar na nosa comarca. Chegan a Vilagarcía en tren en 19 minutos e poden adentrarse na nosa comarca e facer e coñecer o orixen de todos os camiños. Poden facer o último tramo en barco ata Pontecesures e logo camiñando ata Santiago de Compostela. Este produto non solamente está destinado a peregrinos, senón tamén a familias, a excursións escolares, a parellas, que queiran facer a escapada á orixe, que, como decía, poden adentrarse na nosa comarca e disfrutar de todo o que a comarca lle plantexa e que lle pode ofrecer: patrimonio, gastronomía, adegas, ruta da camelia, praias, rutas de senderismo, que ofrecemos todos e cada un dos 9 concellos que conformamos a Mancomunidade do Salnés. Esperemos que pronto poidamos recuperar ou incluso superar as cifras de antes da COVID, xa que este Xacobeo é un aliciente moi importante para todos aqueles visitantes. Neste mapa se poden ver os datos de peregrinos que foron pasando pola nosa comarca a través da variante espiritual, da ruta do Pai Sarmiento, peregrinos de 5 continentes, de máis de 50 países, e que fai que se consoliden como rutas para descubrir a orixe de todos os camiños. Para cerrar esta presentación, e por eso vou a ser breve porque o vídeo dura uns minutiños, vou-vos a presentar un vídeo que puxemos de largo este ano, no mes de maio, cando fomos a Fitur, que é un novo vídeo que fixemos da variante espiritual. Non é un vídeo descriptivo, que xa se fixera facía 10 ou 11 anos, senón que é un vídeo que trata de amosar ao mundo unha filosofía de vida, o que se sinte aquelas persoas, o que sentimos aquelas persoas que en algún outro momento fixemos calquer tipo de camiños. É un vídeo de sentimentos, felicidade, sentimentos, medo a veces, esperanza, amizade, tempo, vivir. Espero que vos guste, a verdade é que estamos moi orgullosos del e moi orgullosas del, porque ademais gustou moito, así que vou a poñer, se non me equivoco, e aí vai. En el camino aprendí que la felicidad no está en la meta, sino en cada paso, en cada etapa de la vida. En el camino aprendí que no sentir es no estar vivo, que es posible ver y estar ciego, que el verdadero misterio estará siempre ante nuestros ojos. En el camino aprendí que siempre dejaremos atrás nuestras huellas, que podemos pisar nuestros miedos, que nuestra fuerza estará siempre en nuestra ilusión. En el camino aprendí que siempre habrá luz al final del túnel, que el sol saldrá cada amanecer,
que siempre habrá un viento que se lleve las nubes. En el camino aprendí la importancia de que alguien te acompañe, que te entienda sin usar palabras, que te ayude sin esperar nada a cambio. En el camino aprendí que los sueños son nuestras alas, que lo importante es llenar nuestro corazón, que aligerar nuestra mochila nos hará más libres. En el camino aprendí que podemos detener el tiempo, que el pasado son solo recuerdos, que el futuro son tus ilusiones. En el camino aprendí que la vida es el mejor regalo, que el tiempo nunca vuelve, que siempre te arrepentirás de lo que dejes por vivir. En el camino aprendí que no podemos escoger dónde nacemos, aunque siempre podremos elegir hacia dónde ir. Decide tu destino, elige tu meta y comienza tu camino. Bueno, pois, moitas grazas. Unha boa moderadora tería que ter aquí ao menos un móvil para ver canto tempo levamos, pero como non son unha boa moderadora, pois non teño móvil. Temos algún tempo? Que hora temos? 12:15. Sí, vale, perfecto. Pois temos un cuarto de hora todavía. Bueno, eu creo que podo afirmar, e o fago, de que vaya nivelazo de 4 intervencións, de 4 alcaldesas que non solamente teñen moi claros os proxectos para os seus concellos vinculados ao sector turístico, sino tamén teñen moi claro que modelo turístico queren desenvolver, ligado, dende logo, á sostibilidade, á cultura, ao noso patrimonio, e vinculado tamén a ter en conta a poboación que reside, que ten que ter beneficios turísticos e que, ademais, o turismo non pode dañar todo aquilo que identifica os nosos concellos, non? E, polo tanto, eu creo que eso coincidiron as 4 alcaldesas, tamén en moitas reclamacións xustas que teñen que ver con, en primeiro lugar, coa cogobernanza. Polo tanto, eu creo que foi unha decisión moi acertada ter estas xornadas nos que os concellos poidan falar en primeira persoa, se os poida escoitar, porque o camiño non é patrimonio de ningunha administración e tampouco é patrimonio de ningún territorio, é patrimonio de todas e de todos, e moi particularmente dos concellos, porque é onde acontece todo, é por onde atravesan as persoas que veñen a facelo, que nos veñen a visitar, porque é ali onde hai que tomar decisións para manter os nosos concellos sin que ningún proxecto turístico os dane, polo tanto, sigamos sendo ese territorio sostible que sempre quisemos ser, e, por outra banda, para que se cree crecimento económico, riqueza non a corto prazo, sino a medio e a longo prazo, e, ademais, vinculado a moitos outros elementos, non, que tamén son moi interesantes para os destinos turísticos, e, por outra parte, tamén algo no que coincidíades todas, que é a cuestión do financiamento, non? Precisamos que haya financiamentos claros, transparentes, con criterios obxectivos e que se escoite moito aos concellos, porque quedou claro unha cousa, o sea, que hai moita intelixencia nos concellos,
moito coñecemento do territorio e de cales son os proxectos máis aceitados, polo tanto, non sería nada inteligente, valga a redundancia, non contar con ese coñecemento tan profundo da proximidade que teñen os concellos. Por lo tanto, eu fago 3 preguntas. Unha, que modelo de financiamento considerades que debería ser o que fixera posible que os concellos poidéramos desenvolver eses proxectos ligados ao camiño, pero vinculados tamén a outros moitos elementos moi relevantes dos destinos turísticos. En segundo lugar, que modelo de cogobernanza defendedes para facer posible que os concellos teñan voz e participen de verdade activamente? E, por último, unha de tesis doctoral que é como considerades que podemos traballar para que as persoas que residen todo o ano nos concellos entendan que o proxecto turístico vinculado a moitos elementos de moitas variedades, non? De oferta turística, particularmente do turismo, hai que tomar para que se sintan copartícipes e para que o turismo non, de ninguna forma, en Galicia non acontece e non debe acontecer, e temos que traballar para que non aconteza, haxa reseitamento por parte da xente que vive todo o rato. Por lo tanto, se vos parece, cogobernanza, coparticipación financiera, medidas para que a xente que vive no territorio sinta copartícipes. Non vos vou a poder dar máis que 3 minutos a cada unha, e como eu confío moito en todas vos, sei que, aínda que non teñar eu reloxo, vos si que tedes, e ides controlar cada un os vosos 3 minutos. Así que, se vos parece, agora comenzamos ao revés. Comenzamos por Meis, seguimos por Allariz, Vimianzo e acabamos por Barreiros. Pois na primeira das cuestións que se plantexa, nos, como decía na miña intervención, nos presentamos sempre como mancomunidade. Nos traballamos conxuntamente os 9 concellos e todos os produtos que temos vinculados ao camiño os facemos todos os concellos xuntos. Para nós é fundamental o convenio que temos asignado con turismo, fundamental que se siga apostando desde as distintas administracións por manter os seus convenios, porque é o único recurso do que dispoñemos, primeiro, para todo o que supón manter todos os produtos que temos, en segundo lugar, para seguir potenciándoos e para seguir apostando por eles. Como con esta primeira contestación xa respondo a segunda pregunta. O modelo de gobernanza nos facemos dunha forma mancomunada e para nós é a nosa forza. Nos, como digo, apostamos como comarca e nos está indo ben e considero que nos vai a seguir indo ben e vamos a seguir apostando polo mesmo. E a terceira das cuestións, e falo xa como decía antes, como alcaldesa de Meis, para a variante espiritual, por exemplo, pasa por concellos na miña comarca que non temos costas, fundamentalmente Meis e Ribadumia, logo chego a Vilanova que si ten costas. Para nós é un revulsivo económico importantísimo e os nosos veciños e veciñas saben que todo o traballo que se fai é, primeiro, respetando a súa calidade de vida. Somos xente moi acolledora e sabemos o importante que é o revulsivo económico que esa variante pase polo noso concello, e sei que pasa exactamente o mesmo no concello de Ribadumia. Todas as accións que se levan a cabo respetando máximamente que esos veciños e veciñas se sintan cómodos nos seus territorios é fundamental. Non se poden, como dicía a compañera, sentir alleos no seu propio territorio. E é verdade que, por exemplo, este ano incluso todas as accións que levamos a cabo para mellorar as rutas que temos, sobre todo a variante espiritual que transcurre fundamentalmente por zonas de máis monte, pola ruta de Pedra da Agua, se fixeron tamén de forma mancomunada para que todos esos veciños e veciñas foran sensibles a que esas actuacións que mellor poderon ser incómodas durante un determinado tempo logo iban a redundar en beneficio do noso territorio. Entón, eu creo que con eso contestei as preguntas, Presidenta. Moitas gracias. Alcaldesa de Allariz. Pois eu así por ir rápido e resumir. Eu outro día tuve unha reunión por outro tema, por outro asunto, con unha persoa das que participa dentro do Goberno Vasco no equipo de traballo que é o que vixila e coordina a financiación dos concellos. E a verdade é que foi toda unha envidia porque eles fixeron algo que eu creo que é o que nós deberíamos estar facendo aquí
ahora que estamos falando de turismo, que estamos falando dos camiños, eu afirmaría para todo, non? Pero aquí e sentarse cos concellos e ver exactamente que financiación necesitan para abrir a porta. Entón, que recursos necesita cada administración local para abrir a porta e para manter os servicios mínimos. Despois, efectivamente, habrá outros que cada un lucirá habilidades, non? Pero os servicios mínimos. Se nosotros trasladamos o turismo, en realidad, para ter os museos abertos, para ter as rutas limpas, para ter todo aquilo que necesitas, a recollida de reixo como hai que ter, o servicio de limpieza como hai que ter, etcétera, etcétera, etcétera. Para ter todos esos servicios, esos son perfectamente cuantificables. E todos os concellos temos cuantificado que coste nos ten a cualquera dos nosos con maior impacto, con menor impacto, o coste desos servicios. O ideal aí sería que entonces o primeiro paso que fixéramos e que puxéramos en marcha sería ese estudio de cada un dos concellos para ver o impacto que supón e os recursos económicos que se necesitan e a partir de aí, eu non digo que teña que ser de forma inmediata e na primeira anualidade, a partir de aí estudiar a financiación pero por unha vía permanente e non a través de concorrencia competitiva, porque eso exixe que para saber se podes abrir o museo ou non, para saber se podes limpar a ruta ou non, ou para eso teñas que estar sempre pendiente se sale unha subvención a que te podes acoller para manter esa ruta limpa, para ter ese servicio ou para non pechar esos museos, non? Entonces, eso necesita unha financiación estable e, por lo tanto, o primeiro paso sería eso, sentarse, ver o coste deso e despois ver efectivamente como se acomete, que parte pon cada administración para garantizar que se pode levar a marcha adiante ese proxecto turístico. No que ten que ver ca presión turística que pode haber sobre un territorio, nos que somos un desos concellos que efectivamente ten unha presión importante turística, eu creo que aí, por lo menos no noso caso, non? O truco, por chamarlle de alguna maneira, está en que nós non facemos nada para os turistas que non fagamos previamente para a población local. Toda a programación de eventos que nos facemos, todos os programas que nos pomos, todas as intervencións que nos facemos en primeira instancia pénsanse sempre para a población local. Por exemplo, todos os museos que nos temos en marcha, en Allariz existe unha tarxeta cidadán que significa que tú podes ir desde a un balneario que en este caso é de AC Hoteles, como podes ir aos museos, como Festival de Xenis, como a todo, e é gratuito para os empadroados. Por tanto, todo o que se fai en primeira instancia sempre para disfrute e para uso deles. E a maiores, eles fan de anfitriós, precisamente, porque para eles teñen un estatus diferente, por tanto, están en unha situación diferente que o resto das persoas que visitan o destino, por tanto, eles son mismos os que xa actúan de anfitrións turísticos, non? E eu creo que otorgarlle á población local o papel de anfitrión turístico é unha das claves precisamente para que esa presión que pode soportar un territorio en un momento determinado e que, lóxicamente, ten que ser sostible, pero que non cause rechazo por parte da poboación. E, bueno, e xa por co gobernanza, co que acabo de decir de financiamento, que o faría extensible a todas e cada unha das actuacións que outras administracións podan executar no territorio tamén, que, por tanto, que exixiría ter comisións permanentes de maneira que isto sempre se faga coordinadamente. Moitas gracias, alcaldesa de Vimianzo. Bueno, máis do mesmo, non do que acaban de comentar as compañeiras. Eu creo que aquí é fundamental que se nos escoite, porque necesitamos trasladar todas esas peticións que eu creo que coñecemos e con máis ou menos experiencia coñecemos e necesitamos ter ese órgano a cal dirixirnos. Bueno, agora mesmo tamén son presidenta da CEMAT da Costa da Morte, non? E é un traballo fundamental que temos que facer en equipo de comunicarnos, de que nos escoiten e de facer esos números que si coñecemos. Eu creo que cada un de nós, todo ese mantemento que facemos non, en todas as nosas parroquias para a nosa veciñanza e como non, pois para presumir do noso patrimonio. Entonces, fundamental ter un órgano a cal podamos dar esos números e eu creo que fundamental é poder ter esa financiación dunha maneira estable e dunha maneira non a corto plazo, non para 2022, sino algo que se poda facer en distintas anualidades e que teñamos a garantía de ter ese diñeiro, que teñamos a garantía para poder planificar esos traballos que non son traballos para facer nun mes nin en dous, sino é un traballo que temos que manter os 12 meses do ano e non só pensar no ano próximo, sino que esa financiación cos métodos que sexa, que lóxicamente nos permita a legislación, sexa a medio ou mellor largo plazo para poder recoller e ter atendido, porque lóxicamente creo que desde os concellos non temos a capacidade para poder dar cobertura a todo eso que é tan fundamental como manter, porque eu creo que hai tres partes importantes. A primeira, o mantemento; segundo, dinamizar; e terceiro, tamén, para que a nosa veciñanza potencie
e axude non a que todo isto tamén funcione, a esa boa acollida, neste caso dos peregrinos, pois tamén que tuésemos axudas para esa rehabilitación, para ese turismo rural, para esos complexos hosteleiros, eu creo que era fundamental. Moitas gracias. E por último, a alcaldesa de Barreiros. Ben, facer a intervención detrás de todos os compañeros facilita moito a cousa e vou utilizar o mesmo argumento para contestar as 3 preguntas. Non? Eu creo que a clave é a participación da veciñanza, dos concellos e a implicación desde a igualdade de todas as administracións. Non? É fundamental que a xente local se sinta implicada nos proxectos que se presentan e para iso debe participar deles e coñecelos. É fundamental que os concellos nos sintamos implicados e participemos na elaboración de proxectos globais e que eses proxectos globais sostibles no tempo conten con financiamento, como decían eles, estable e continuado, non? Porque efectivamente todas coñecemos os números, todas sabemos as necesidades que existen, que os recursos efectivamente son finitos, pero non podemos estar agardando a esas liñas de concorrencia na que entramos nunha especie de guerra a ver quen é máis rápida ou quen presenta mellor proxecto, senón que eu creo que temos que actuar como territorios respetuosos desde a igualdade e sobre todo desde a cooperación entre as distintas administracións. Pois moitas gracias. Ata aquí esta mesa de debate que eu creo que deixou moitas reflexións moi interesantes enriba da mesa. Está claro que todas compartides que o modelo turístico ten que ser un modelo turístico sostible, multiexperiencial, vinculado a moitas experiencias diferentes que poidan estar neste caso, porque falamos do Camiño de Santiago, vinculadas tamén ao camiño, pero que hai outros moitos elementos de posta en valor dun territorio que non lle parezca a ninguén máis, pero realmente Galicia é un paraíso e temos moitas cousas que aportar deste paraíso para atraer a visitantes, un turismo dende logo intelixente o compartides. Tamén é certo que cada un dos concellos ten proxectos únicos, propios e diferenciados, que tedes unha enorme preocupación por algo que tamén forma parte da rede de turísticos intelixentes do Estado, que é ter moi en conta as persoas residentes, que o turismo non pode estar alonxado de xenerar calidade de vida nas persoas que viven nos territorios, nos destinos turísticos e que ademais temos que manter o noso territorio, os seus valores medioambientais, naturais, culturais, históricos e patrimoniais. Creo que tamén hai unha demanda que compartimos e que eu estou segura que tanto a directora xeral de a Xunta de Galicia como o secretario de Estado tomaron boa nota, pero en todo caso imos a estar repetindo, porque non nos imos a cansar nunca de demandalo, que temos que ter unha financiación estable, non solamente para as cuestións vinculadas ao turismo, que claro que sí, sino vinculadas a poder ser ese elemento de proximidade que xenere riqueza, crecemento e benestar para as persoas, e aí na financiación estable con criterios obxectivos a longo prazo todas tamén coincidíades. E tamén, e por último, a necesidade de participación, de cogobernanza, de que se escoita aos concellos e que iso tamén hai que facerlos en órganos tamén estables. E, polo tanto, ademais de que temos un instrumento tan potente en Galicia como é a FEGAM, que defende a todos os concellos, pois que tamén en todas as cuestións, en todas aqueles instrumentos que se creen para o desenvolvemento de Galicia, que os concellos participemos activamente e que se nos escoite, entre outras cousas, porque así gañaremos todas e todos, gañarán as galegas e os galegos, e todas entendemos que os camiños a Santiago son un elemento que forma parte do patrimonio de todas e todos, e que aí particularmente temos que ser escoitadas e escoitados. Así que a mí me pareceu que foi extraordinariamente intelixente. Remato con unha cousa, antes de comenzar este debate, esta posta en común do papel dos concellos, todas estas alcaldesas extraordinarias plantexaban que a ver como saía. Eso nos pasa normalmente ás mulleres, que cando temos que falar en público pois queremos alcanzar a perfección, pois vos teño que decir que alcanzache desa perfección, que ninguén o podería facer mellor. Así que parabéns e moitas gracias.